Limitada mobilidade nos concellos de Pontevedra, Poio e Marín. Non se pode sair destes municipios, pero sí pode haber desplazamentos entre eles. Ademais, nestas tres localidades limítanse as xuntanzas só a persoas conviventes. Estas restriccións van estar en vigor polo menos ata o vindeiro martes. Que tal, saudos? A medida implantouse hoxe ás 3 da tarde co obxectivo de reducir os desplazamentos nesta fin de semana marcada polo Día de Defuntos. De contado ampliamos, agora os titulares. O Concello de Ribadumia acusa os familiares da ancia con Covid desaparecida onte de tentar facer política co asunto. O alcalde di que sabían do paradoiro da octoxenaria. A vía verde do Salnexia está completamente rematada. A conselleira de Medio Ambiente inaugurou hoxe o treito que estaba pendente. Pontevedra, de novo, referente internacional. O alcalde presentou hoxe físicamente o Premio de Seguridade Viaria outorgado pola Comisión Europea. Maia pandemia, a tradición das flores por defuntos mantense. Nos hoxe visitamos o mercado das flores de Cambados a ver que tal están indo as vendas. A Pobra celebra a tradicional ofrenda cívica en homenaxe a Valle Inclán. No acto participou o secretario xeral de Cultura da Xunta. As medidas xa están en vigor. Sanidade limitou a mobilidade en Pontevedra, Poio e Marín. Non se pode sair destes concellos, pero sí que pode haber desplazamentos entre eles. Ademais, nestes tres municipios limítanse as xuntanzas a só conviventes. A medida implantouse hoxe ás 3 da tarde co obxectivo de reducir os desplazamentos nesta fin de semana marcada polo Día de Defuntos. Estas restriccións vanse revisar o vindeiro martes. Ante o aumento dos contaxios e as portas dunha fin de semana especialmente complicada polas festividades de defuntos e de Todos os Santos, Sanidade toma medidas. Dende esta tarde quedaron pechados de xeito perimetral os concellos de Pontevedra, Poio e Marín. Limitamos os movementos de entrada e salida na Galicia urbana, poñemos especial incidencia nas características deste fin de semana e en particular dunha festa como é a Festa de Todos os Santos e, como sempre, tomamos medidas, levamos facéndolo meses, estamos estendendo medidas que xa tiñamos adoptado na provincia de Ourense en función de datos epidemiolóxicos, estamos estendendo a outras cidades, a outros concellos con criterios tamén epidemiolóxicos. Nos concellos afectados, a Policía Local xa comezou ás 3 da tarde a facer controis para garantir o cumprimento das novas restriccións, como este nun dos accesos a Poio. Quedan limitadas as entradas e saídas nestes tres municipios, aínda que sí pode haber desplazamentos entre eles. É dicir, un veciño de Pontevedra pode cruzar a Ponte da Barca para ir a Poio sen ningún tipo de xustificación, pero non poderá ir visitar un cemiterio do Concello de Barro, por exemplo. Ademais, as reunións sociais quedan limitadas en Pontevedra, Poio e Marín a persoas conviventes. Mantense no nivel 2 que ten toda Galicia ahora mesmo, con limitación de número de persoas que se poden reunir, pero engadimos neste caso, e dada a situación epidemiolóxica que quedou xa claramente detallada, engadimos neses concellos a limitación de reunións a solo convivintes. O resto das restriccións nestes tres concellos mantéñense no nivel 2, polo que bares e restaurantes poden seguir atendendo aos seus clientes no interior cun aforo do 50% sen consumo en barra e coas terrazas ao 75%. As medidas buscan reducir desplazamentos innecesarios e evitar encontros familiares que son nestes momentos o principal foco de contagio, máis aínda tendo en conta a gran cantidade de viaxes a cemiterios que estaban previstas pros vindeiros días. Tamén queremos poñer no contexto da fin de semana que comeza e que, como saben, é unha fin de semana tradicionalmente de traslados polas visitas aos cemiterios, reunións familiares, etc., que son, como levamos tempo dicindo, un dos principais focos, lembramos, dos brotes e dos contagios. As restriccións vanse revisar o vindeiro martes cando se vai reunir de novo o Comité Clínico para analizar a situación da pandemia en Galicia. Estas medidas tamén se aplicaron no resto de grandes cidades do país e tamén noutros concellos de menor entidade, pero nos que a situación epidemiolóxica tamén é complicada. Bueno, o alcalde de Pontevedra non tardou en valorar estas medidas. Miguel Anxo Fernández Lores amosou a súa máxima colaboración coa Xunta, pero asegurou ter dúbidas sobre a efectividade destas restriccións. Tomar medidas tímidas, o único que vai a facer é prolongar absolutamente a situación de crise, non? Porque sabemos que se non se toman medidas e a pandemia se incrementa, a repercusión económica será peor. Por lo tanto, o Concello de Pontevedra vai apoiar todas as medidas que teñan que ver coa loita contra esa
COVID-19 e favorecer a detección do virus, a súa non transmisión, impedir a transmisión, etc. etc. Estas medidas foron adoptadas pola Xunta logo de anunciar os últimos datos da pandemia en Galicia, unhas cifras que continúan empeorando. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés rolda xa os 900 positivos. O Sergas confirmaba hoxe 899 casos nesta zona, o dato máis alto dende o mes de marzo. Tendo en conta as altas médicas, isto tradúcese nun aumento de 79 positivos nas últimas horas. O que se mantén estable é o número de hospitalizados. Esta área conta hoxe con 58 pacientes COVID ingresados. Deles, 51 atópanse en planta de hospitalización, 46 no Hospital Montecelo, 3 no do Salnés e 2 no Quirón Salud Domínguez de Pontevedra. Ademais, 7 persoas evolucionan na unidade de cuidados críticos. Por concellos, Cambados entrou hoxe no nivel 3 de alerta, situación na que tamén se atopa Vilagarcía, Ribadumia, Pontevedra, Poio e Marín. A capital da provincia segue presentando os peores datos. A Boavila confirmaba hoxe 337 positivos, 8 máis ca na xornada de onte. Onde baixaron os datos foi en Poio. Este municipio rexistrou hoxe 52 contaxios, 3 menos ca onte. En Vilagarcía tamén houve un pequeno descenso, pasando dos 77 aos 71 casos activos. E aínda nesta área sanitaria, situación complicada no asilo de Cambados. Hai 6 positivos entre os usuarios desta residencia da Nosa Señora da Valvanera. 2 deses residentes foron trasladados xa ao Hospital do Salnés. Segundo transcendeu, estes 2 doentes presentan certas complicacións, polo que están en constante supervisión por parte dos efectivos sanitarios. Os outros 4 positivos foron enviados a unha residencia de Vigo, onde xa están illados. Estes 6 positivos entre os residentes do asilo súmanse aos 4 casos que había xa entre os traballadores, é dicir, entre uns e outros hai un total de 10 positivos neste asilo cambadés. A outra residencia onde está posto o foco é na de Ribadumia, non precisamente porque aumentasen os contaxios nas últimas horas. O gromo mantense con 25 positivos entre usuarios e traballadores, pero a suposta desaparición dunha das anciás contaxiadas levou o goberno local a rachar o seu silencio. O Concello asegura que a familia sabía do paradoiro da octoxenaria dende onte ás 11 da mañá. O alcalde acusa os seus familiares de tentar facer política con este tema, argumentando que a nora de estancia forma parte da executiva socialista do municipio. O caso da anciá da residencia de Ribadumia con COVID, desaparecida durante o seu traslado a Vigo, desata a treboada política na localidade. O alcalde culpa a familia e o PSOE e Somos de tentar facer política co asunto. Para empezar, di que a el lle consta que a familia xa sabía onte ás 11 da mañá que a octoxenaria estaba ingresada nunha residencia de Vigo. Os xoves pola mañán, antes das 11 da mañán, a familia tiña comunicación por parte das autoridades competentes de onde estaba esa señora. O rexedor di que a Xunta só traslada ao Concello o número de doentes que van ser trasladados, pero sen especificar nomes. Sabemos que van a desviar a 6 persoas para Povisa, sabemos que van a desviar outras 4 persoas para outro centro, pero non sabemos cales son as persoas, nin os datos, nin esa posible queixa dese veciño se non se dirixe a nós. Porque o alcalde asegura que a familia non se dirixiu ao Concello en ningún momento. Preguntamos en servicios sociais se se habían posto en contacto con alguén de servicios sociais, non foi así. Se habían con alguén de rexistro de aquí do Concello, non foi así. Con ningún concelleiro tampouco se puxo nadie en contacto. Críticas que estende o PSOE e a Somos Ribadumia logo de que puxesen en dúbida a xestión municipal deste caso. Nin o Partido Socialista, nin Somos Ribadumia se dirixeu a este equipo de goberno para informarnos da desaparición, nin ter datos para poder contrastar. David Castro lamenta que se tentase facer política deste asunto. Precisamente este matrimonio que saiu, pois efectivamente pertenecen á comisión ou á xunta executiva do Partido Socialista daqui de Ribadumia. Eu creo que as formacións políticas e as persoas que o representan, pois eu creo que temos que traballar con seriedade. O alcalde aproveita tamén para facer un chamamento a tranquilidade ante a evolución da pandemia no municipio. Salienta que máis alá dos 25 casos detectados na residencia, no resto do Concello a día de hoxe únicamente se contabilizan outros 7 positivos.
Actualizamos agora os datos da área sanitaria de Santiago de Barbanza, onde tampouco hai tregua. A cifra de casos activos por COVID volve subir. Hoxe 71 positivos máis ca onte, polo que o número de persoas total a tratamento ascende a 1.320. Nas últimas 24 horas hai, polo tanto, 115 novos contaxios. Un dato verdadeiramente preocupante, pero que se entende tamén polo aumento das probas PCR realizadas. No último día, case 2.000. A cifra de doentes ingresados sitúase a día de hoxe nos 63, 12 dos cales permanecen na unidade de críticos. Na última xornada producíase tamén un novo falecemento. Trátase dunha muller de 81 anos que estaba ingresada no complexo hospitalario universitario de Santiago e que tiña patoloxías previas. Con ela son xa 139 as vítimas mortais dende o inicio da pandemia nesta área sanitaria. En canto ao mapa de alerta por COVID da Consellería de Sanidade, indicar que Muros segue no nivel 3 e Boiro continúa no nivel 2. Son os municipios máis preocupantes desta zona. Rianxo, Noia e Porto do Son mantéñense no nivel 1, mentres que Lousame, Outes, Ribeira e a Pobra do Caramiñal figuran no nivel 0 con baixa incidencia de contaxios. Seguimos polo Barbanza. A Asociación de Empresarios de Ribeira ven de trasladarlle ao Concello unha proposta para poder ampliar nunha hora o horario de peche da hostalaría e adiantar o do comercio. A patronal ribeirense pide ao goberno local a súa mediación coa Xunta para que permita este cambio e así bares e restaurantes poidan pechar ás 12 da noite. A solicitude da Asociación de Empresarios de Ribeira prodúcese despois da xuntanza mantida con representantes do sector hostaleiro do municipio. Na reunión acordouse solicitarlle ao Concello a súa mediación ante a Xunta para conseguir unha ampliación do horario de peche da hostalería durante unha hora, ata as 12, alo menos durante as fins de semana. Tivemos unha reunión con hostelería e con restauración e, que lle pedimos ao Concello a voluntade que medie para que a ver se poden ampliar unha horiña máis hasta as 12, xa que a partir das 11 da noite, a xente que queira ir a cenar ou que queira ter un pouquiño de ocio, é moi pouquiño tempo. Entonces, xa trasladamos á alcaldía, manifestáronse que nos iban a apoiar en ese sentido e que iban a trasladar ao departamento pertinente. Ademais, tamén piden que as superficies comerciais dedicadas á alimentación pechen unha hora antes para favorecer a afluencia de clientes aos negocios hostaleiros. Digamos que son un pouquiño as grandes superficies en tema de produtos alimentarios que, se poden atrasar unha horiña, se diría ser un poquinho solidarios para que a xente, en esa hora de menos que les cerran antes, poder adaptarse para ter un poquinho de ocio mentres dura, o estado de alarma. A patronal agarda que a Xunta acceda ás súas peticións tras conseguir o compromiso do Concello de trasladalas aos departamentos con competencias na materia. E aínda falando do coronavirus, saiban que por unanimidade o Pleno de Vilagarcía reclama un punto no municipio para facer probas PCR. Ata o momento hai que desplazarse ata Pontevedra. A proposta foi presentada por En Común e a petición xa foi trasladada polo alcalde da cidade á Xunta e, segundo apuntou a voceira do PP, Ana Granja, o goberno galego xa está a estudar. Este foi o único punto que contou co apoio de todos os grupos nun pleno marcado pola situación sanitaria e, como non, pola pandemia. Os grupos da esquerda enfrontáronse ao Partido Popular polo estado da sanidade na comarca do Salnés e o peche do consultorio de Vilaxoán tamén volveu saltar a palestra, asunto que enfrontou o BNG e os populares. A vía verde do Salnés xa está completamente rematada. A conselleira de Medio Ambiente e os representantes dos concellos implicados neste proxecto inauguraron hoxe o treito correspondente á Administración Autonómica. O investimento da Xunta foi de preto de 200.000 euros destinados á ponte sobre Umia e ao acondicionamento da vía. As obras da vía verde do Salnés chegaron ao seu final. O itinerario completo xa é unha realidade grazas ao traballo dos concellos de Vilagarcía, Caldas e Portas, coa colaboración da Xunta e da Deputación de Pontevedra. Para a Administración Autonómica, este itinerario é un exemplo de economía circular e aproveitamento dos espazos naturais. E ven a ser o perfecto exemplo de economía circular, de dinamización de esa economía, de, ademais, saber como en plena pandemia puidemos sacar adiante esta obra e que ao final o resultado é para o disfrute de todos aqueles que se queiran achegar para degustar en todos os ámbitos o que é o noso patrimonio natural. As obras da vía chegan ao seu final tras o remate da parte correspondente á Xunta de Galicia. A Administración Autonómica destinou preto de 200.000 euros para a posta a punto da ponte do Umia, as zonas de esparexemento e as sinalizacións. Tratábase de conservar, pero ao mesmo tempo dar seguridade, poñendo unha tarima de madeira, anclaxes,
seguridade ao seu carón e despois, por suposto, xa o que toda a sinalética onde tamén pois hai desde aparca bicicletas pasando por esas zonas de descanso. A conselleira destacou a colaboración dos 3 concellos para realizar este proxecto en conxunto. Para os concellos é moi ilusionante a posta en marcha deste itinerario. Decir que hoxe por fin acabouse a Vía Verde, podemos disfrutar todos os veciños dos 3 concellos desta nova Vía Verde e que disfruten todos. O éxito está garantido e, bueno, pues eso é un mérito das 3 institucións que se xuntaron para participar en isto e aparecen a máis elementos tan icónicos, sobre todo no paisaxe da vía, como a restauración da ponte, que é algo moi celebrado pola veciñanza. En breves, tanto nos medios digitais como nos medios escritos de Ferrocarrís do Estado, a Vía Verde do Salnés xa vai a estar incluída e vai a ser un reclamo máis a nivel nacional. Todas as partes implicadas continuarán traballando para o seu mantemento e a súa promoción. A Vía Verde preséntase como unha opción moi destacada para ter en conta nesta época tan complicada. O itinerario ten unha lonxitude de case 10 km de paisaxes naturais íntegramente ao aire libre e con zonas de descanso. Máis asuntos, a Corporación Municipal de Lousame aprobaba onte pola noite en sesión extraordinaria o Plan Económico Financeiro para a anualidade 2020-2021. O documento tivo que ser elaborado debido a que o Concello non cumpriu a regra do gasto na liquidación do orzamento de 2019, un incumprimento que o propio Plan Económico Financeiro xustifica en 3 puntos: a execución dos proxectos de gasto financiados co préstamo provincial da Deputación, incluídos no POS, e que supuxeron un aumento de máis de 230.000 euros no gasto na elevada execución orzamentaria do exercicio 2019 en comparación cos exercicios anteriores e a diminución do teito de gasto dende o 2016 ata 2019. Unha vez aprobado, o plan será remitido ao Ministerio de Facenda e publicado na páxina web e no Boletín Oficial da provincia. O BNG considera prioritario o saneamento da ría de Muros e Noia. Para os nacionalistas compre actuar con urxencia para darlle solución aos continuos vertidos que a día de hoxe van parar a ela. Daí que lle solicita unha vez máis á Xunta unha actuación integral que preserve, din, os seus valores ambientais e marisqueiros. Para o BNG compre actuar con urxencia na mellora dos sistemas de depuración de augas residuais dos concellos que viven na ribeira do río Tambre. Na actualidade son frecuentes os vertidos incontrolados que van parar ao mar, poñendo en serio risco a saúde dos veciños destas dúas comarcas e con ela tamén a economía local, xa que a ría segue a ser un dos principais motores económicos pola súa importante riqueza marisqueira. O problema dos vertidos, o problema da calidade das augas na ría de Muros e Noia é un problema comarcal, é un problema que nos afecta a todos os municipios. É un problema que só se pode solucionar a través dunha estrategia integral. Son moitos os veciños e a xente do noso concello e as familias que viven desta ría, por eso nós queremos poñer o foco na importancia que ten en seguir mantendo unha calidade nas aguas da nosa ría para que poda seguir sendo unha ría productiva e unha ría que poida ter futuro e seguir dando de comer a moitas das nosas familias. Precisamente o BNG ten previsto levar ao Parlamento esta problemática. A deputada Rosana Pérez fixo alusión ás iniciativas presentadas polos nacionalistas nestes últimos anos, das que a día de hoxe nada se sabe. Segundo ela, a ría noiesa está gravemente afectada, polo que debe ser incluída pola Xunta na nova convocatoria de fondos europeos para resolver os problemas de vertidos que se producen nela definitivamente. Que se teña en conta que a ría de Muros Noia e en concreto as zonas de marisqueo de Noia e as zonas de marisqueo de Outes están a día de hoxe moi gravemente afectadas por diversos vertidos, como acabo de decir, e que polo tanto teñen que ser incluídas sí ou sí precisamente na solicitude deses fondos europeos. E tamén ao mesmo tempo precisamente falamos, como xa falaron os compañeiros, de que a contaminación da ría de Muros Noia non ven solo dos concellos da ría de Muros Noia, ven dunha serie de concellos que suman un total de 22 que efectivamente acaban traendo os seus vertidos e a súa contaminación á propia ría. Todo acaba caendo nesta ría. Na comparecencia tamén tomou parte o presidente da Plataforma en Defensa do Marisqueo na ría de Muros Noia, Plademar, que incidiu tamén na necesidade de actuar con urxencia e porlle fin dunha vez o problema dos vertidos.
O Concello de Boiro vende remitirlle un escrito á Consellería de Infraestructuras e Mobilidade para que se tome medidas para reducir a velocidade da AC305 seu paso polo lugar da Magdalena na parroquia de Lampón. O Executivo responde así a unha demanda dos veciños e residentes da zona que dende hai tempo se queixan polo alto número de accidentes de tráfico que se producen. O último deles a semana pasada. Esa estrada de titularidade autonómica transcorre por unha área urbana e residencial con numerosas vivendas unifamiliares a ambos lados. A estrada pasa tamén moi próxima á igrexa de Lampón e no lugar atópase unha parada de autobús polo que o risco para os viandantes é moi elevado. En cuestión de días van comezar as obras de mellora do Centro de Saúde de Cambados. O proxecto inclúe un paquete de actuacións con carpintería, repintado, renovación da iluminación e da caldeira, melloras nos accesos ou o arranxo do chan de urxencias. A intención é que estes traballos non interrompan a atención sanitaria. As reformas no PAC acometeránse en horario de mañá e cando avancen esas obras se impida prestar o servizo ali, o punto de atención continuada trasladarase ao primeiro andar. O resto dos traballos previstos no edificio faránse a última hora da tarde cando rematen as consultas. Esta actuación son en realidade dous proxectos que se van executar ao mesmo tempo. Un é do Concello con fondos da Deputación de Pontevedra e outro é da Xunta. En total, o investimento rolda os 100.000 euros. Aquí estamos, nas novas do día en Canal Rías Baixas. Os participantes do Obradoiro de Emprego da Mancomunidade do Salnés prepáranse para os traballos do futuro. O programa estreou unha nova edición do curso de manexo de drons. Os 12 alumnos desplazáronse ao Monte Xabre para revisar os muiños eólicos utilizando estas novas tecnoloxías. O Obradoiro de Emprego da Mancomunidade do Salnés deu inicio a un novo curso de manexo de drons. O obxectivo destas accións formativas é que os alumnos adquiran habilidades no emprego das novas tecnoloxías. A primeira das prácticas consistiu na revisión das pás dos muiños eólicos. Pois hoxe o que vamos a comprobar é coa cámara térmica a aproximación máxima que podan facer a estrutura para que detecten se existen problemas ou non. Xa os drons levan uns detectores de proximidade para que nunca haxa unha colisión e teña ningún problema. Pero, bueno, o manexo requere un pouco de destreza e por iso vamos estar ahora facendo esta práctica. O curso de manexo de drons está enfocado a novos nichos de mercado. As posibilidades laborais que se abren con esta nova tecnoloxía son moi variadas. Aquí temos un campo moi innovador, no que é a revisión das estructuras das palas do sector eólico e despois temos o tema de vixiancia, temos outro exemplo, a loita contra a velutina para niños que están moi inaccesibles. Bueno, puxemos en marcha distintas liñas e a nos gusta moito colaborar co sector privado e crear novas posibilidades de empresariales e de emprego. Dende a Mancomunidade sinalan o importante que son estes cursos para formar os participantes nas novas tecnoloxías e aumentar así as súas posibilidades de incursión no mercado laboral. A Mancomunidade ven apostando por formar os nosos alumnos e alumnas en novas tecnoloxías e, como digo sempre, isto non é casualidade, sino que ven dun traballo que se fai intenso polos técnicos e técnicas da Mancomunidade, sabendo onde hai nichos de emprego, necesidade de traballo, de man de obra, e aí encamiñamos a formación dos nosos alumnos e alumnas. As empresas tamén aumentan a súa demanda polos traballadores con esta formación. Estamos aproveitando moito a nivel dos cursos que están facendo da Mancomunidade a xente que podemos aplicar este concepto de inspección. Esta edición do Obradoiro de Emprego está chegando ao seu final. Nas próximas datas o alumnado deste curso terá unha práctica con tecnoloxía submarina. Pola súa parte, a Mancomunidade xa prepara unha nova edición do seu Obradoiro de Emprego onde non faltará a aposta polas ensinanzas en novas tecnoloxías. E falamos tamén dunha novidosa iniciativa que vende poñer en marcha un emprendedor boirense. Trátase da app Little Town Shop, que funciona como escaparate das pequenas empresas e comercios locais. Nestes tempos de crise, iniciativas como a que vende poñer en marcha Guillermo Rebollido supoñen un importante pulo para as pequenas empresas. Este emprendedor boirense vende lanzar a app Little Town Shop co obxectivo de ofrecer aos clientes un escaparate das novidades e servizos que ofrecen as tendas de barrio. Es una aplicación que se basa en un servicio 24/7, 365 días al año. Muchas veces no llegamos a ver qué novedades, productos o servicios ofrecen nuestras empresas a nivel local y es para darles un empujoncito más
a lo que es la actividad diaria de nuestro comercio local, o turismo o incluso hostelería. Se presenta en modo blog, en el que se pueden incluso aportar vídeos y en todos los posts pues puedes ver su enlace que van directamente a la red social o a la página web que tenga esa empresa. Polo momento xa está a funcionar en Boiro con máis de medio cento de negocios que poden publicar os seus artigos e promocións a través de enlaces ás súas redes sociais ou páxinas webs. Xa se está a traballar tamén nun apartado para Rianxo e está aberto a calquera concello galego que se queira sumar á iniciativa. É gratuita coa finalidade de aportar un pequeno grande área aos negocios afectados pola crise derivada da COVID. Debido al COVID la estamos ofreciendo gratuitamente, como muestra nuestro apoyo a las empresas, autónomos y pymes. Creemos que es momento de ayudar, de arrimar el hombro y queremos anunciar que será gratuita y que no tendrá coste ninguno, porque lo que queremos es ayudar, cooperar y darles ese empujoncito, ya que estamos viviendo unos momentos delicados y queremos seguir ayudando y cooperando con las empresas locales. As empresas interesadas poden solicitar máis información a través do enderezo electrónico info@littletownshop.es ou ben no teléfono 633 301 130. Máis asuntos. O alcalde de Pontevedra presentou hoxe físicamente o premio outorgado pola Comisión Europea de Seguridade Viaria, un galardón internacional que pon en valor este modelo de cidade. É un premio moi importante para Pontevedra e eu definiría como un chanzo máis, non? Dentro da proxección internacional da cidade e forma parte desa chuvia miúda de premios e de recoñecementos internacionais, inda que neste caso, bueno, non lle chamaría chuvia miúda, este é un chubasco de 30 litros metro cuadrado, como mínimo. Ser a primeira cidade de todos os membros da Unión Europea que leva o premio de Seguridade Vial, pois para nós é moi importante, non? Este non é o único recoñecemento que o Concello de Pontevedra terá este ano polo seu modelo de cidade. O alcalde fixo hoxe un repaso das vindeiras citas internacionais. A primeira será o 4 de novembro na cidade polaca de Poznań, un encontro que se levará a cabo de maneira virtual e que estará enmarcado no Foro de Desenvolvemento da cidade. A seguinte cita será o 12 de novembro no Foro de Mobilidade de Lugo. Ademais, o rexedor participará tamén o día 17 de novembro nunha xornada organizada por eldiario.es. Diferentes eventos que volverán situar a Pontevedra como referente grazas ao seu modelo de cidade. O Concello de Cambados estreou hoxe unha nova edición do seu Mercado das Flores. A feira trasladouse este ano ao Paseo da Calzada para poder garantir as medidas de seguridade. Dende primeira hora da mañá, o mercado xa contou cunha gran afluencia de público. Dende primeira hora da mañá xa se podía observar a cola para entrar no recinto preparado no Paseo da Calzada para acoller o Mercado das Flores. A feira tradicional de Cambados é un éxito e atrae o público de toda a comarca. Para as 22 floreiras, a celebración do mercado é unha gran oportunidade, máis aínda neste ano, para vender as súas flores. Porque para moitas familias é o sustento de parte do ano. Entonces, que se poida facer gracias ao Concello, a nos facilítanos pois un ingreso máis, que xa non contábamos con el. A ver, moita xente isto lle dá un montón de vida. Non che vai resolver o ano, pero bueno, é un puxonciño que sempre está ben. É importante porque a economía tamén, a ver, necesitamos todo o mundo, non? O Mercado das Flores de Cambados ofrece unha gran variedade de produtos. Sí, temos un invernadero na casa e plantámola para difuntos. Non nos dedicamos todo o ano a isto, solo para ahora. Todo tipo tropical do país, todo tipo esponxas, como vedes, velas, de todo, non fai falta ir a ningún sitio. Aquí en Cambados temos de todo. Nós temos invernadernos, traballámoslo todo, nós traballamos a flor todo o ano, non só traballamos ahora aquí o mercado. Esa gran variedade é o que leva os clientes de toda a comarca a chegarse a Cambados. Porque hai onde escoller a moita cantidad de flor e podes escoller o que máis te guste. Porque un día é o día que hai. Antes había en outro sitio, ahora está aquí, pero bueno, este mercado está moi ben. Pois porque tes moita variedade, a ver, vas mirando e o que che guste, pois cómpralo. E tamén tes todo moito máis, como decirlo, amontonado no mesmo sitio, logo está ben. As flores véndense individualmente en ramos ou en centros.
Nesta época, os máis solicitados son os centros para levar os seres queridos polo Día de Defuntos. Pois para levar a unha abuela unhas flores bonitas que me usaron para poñerlle. Pois pa isla, pa meu pai. O mercado trasladouse este ano ao Paseo da Calzada para garantir todas as medidas sanitarias. Estará aberto todo domingo en horario de 9 da mañá a 8 da tarde. Hai unha persoa que está controlando a entrada, que fai o control da temperatura, hai dispensadores de xel e aparte as carpas están individualizadas. En Vilagarcía tampouco quedaron este ano sen o seu mercado das flores. Na capital do Salnés trasladaron esta edición a peixería por motivos de seguridade e estará aberto en horario de 8 da mañá a 9 da noite. Bueno, e con motivo da festividade de defuntos e de todos os santos, a Xunta, xa o saben, limita a 4 persoas e un máximo de 30 minutos as visitas aos camposantos. Cabe salientar que esas 4 persoas deberán ser do mesmo grupo de conviventes. En Pontevedra, o Concello anunciaba ademais un novo dispositivo onde se diferencian as vías de entrada e de saída a cada cemiterio. No caso de San Amaro, entrarase dende a Rúa San Amaro cara a Rúa Camposanto. Ademais, aquí vaise prohibir o acceso de todos os vehículos. De feito, o tráfico quedará desviado á altura da Rúa Pintor Ricardo Portela cara a Avenida Xoán Carlos I. Por último, neste cemiterio cortarase o vial de servizos dende as 8 da mañá ata as 9 da noite e estableceránse sentidos únicos de circulación para os peóns. Esta medida adoptarase tamén no cemiterio de Lérez. Aquí o acceso farase pola zona da Piola cara ao Outeiro. Por último, salientar tamén que haberá medidas no mercado das Flores, que está situado na Praza da Ferrería. Alí reducirase o número de postos e estableceránse fluxos de circulación peonil. Volve o Correlingua, carreira que cada ano se celebra en diferentes centros educativos de Galicia para reivindicar os dereitos do noso idioma, da lingua galega. Nesta ocasión, o evento regresa dun xeito diferente. A situación sanitaria obriga a celebrar esta edición combinando os actos presenciais cos virtuais. 20 coa lingua, ese é o lema do novo Correlingua, un evento que chega a súa 20ª edición, pero dun xeito moi distinto ao habitual. Con motivo da COVID, a organización tivo que adaptar este evento á nova normalidade. Este ano haberá actos presenciais nunha dúcia de colexios de toda a comunidade. Todos eles serán retransmitidos en YouTube. Este ano o Correlingua vai ser fundamentalmente un Correlingua audiovisual. Chegará por vía audiovisual aos centros de ensino. Mais non deixará de ser, como foi sempre, un Correlingua que non só será unha actividade exclusivamente deportiva, como quixera en algún momento convertila por parte mesmo da propia Xunta de Galiza, senón unha actividade reivindicativa que terá en conta o panorama cultural que existe no país. Tocounos programar esta edición nunha situación complicada pola emerxencia sanitaria da COVID. Mais tanto os centros como os espazos municipais que acollerán os artistas, o persoal técnico e a nós mesmos cumprirán con todos os protocolos establecidos. Esta 20ª edición está dedicada ao alumnado e ao profesorado. As actividades arrancarán o día 5 en Narón e contarán coa participación de diferentes grupos e artistas galegos. Estarán con nós, entre outros, Se Orquesta Fantasma, Isabel Risco, Aldo Lado, Paco Nogueiras, Luís Caruncho, a Gramola Gominola, os grupos gañadores do Cantalingua, Cuarta Xusta, Monolius Dop e Birloque. O Correlingua chegará á cidade do Lérez o día 18 de novembro. O lugar elixido para celebrar este evento é o CEIP de Sebe. Ali estará o grupo gañador do Cantalingua e Luís Caruncho. E Pontevedra celebrará en novembro o mes da memoria. O Concello presentou hoxe unha ampla programación que se vai centrar en homenaxear as familias pontevedresas exiliadas pola represión franquista. Dende o día 5 ata o 27 haberá actos culturais, artísticos e sociais. A Pontevedra exiliada protagonizará en novembro o mes da memoria. O Concello presentou hoxe unha ampla programación que se desenvolverá dende o 5 ata o día 27. O primeiro acto terá lugar no Teatro Principal e nel a radio será o fío conductor. Este ano escollemos a radio pola importancia que tivo para a Galicia exiliada, fundamentalmente a que escolleu os países da América do Sur. No acto contaremos coa participación de dúas netas de exiliadas, a neta de Elisa Rosa Ventas Pintos, exiliada no Brasil, estará en directo no Teatro Principal, falarános. Chamase Elizabeth Ares Licer
E tamén teremos a Ana Paula Mejuto, que mandará un vídeo dende Bos Aires, onde emigrou en décadas atrás tras a súa avoa. A segunda cita será a tradicional ofrenda floral aos 12 pontevedreses asasinados o 12 de novembro de 1936. O acto terá lugar neste monolito ás 7 da tarde. Este ano falará Begoña Camaño, neta de Amancio Camaño, asesinado ese día, e de Matilda Camaño. Matilda non se exiliou, marchou de Pontevedra para vivir en Compostela, pero si cruzaron o Atlántico dous irmáns dela, Alfredo e Manolo, e a súa irmá Angelita co marido. A programación do mes da memoria continuará o venres 20 ás 8 da tarde no Teatro Principal. Será coa proxección da película Nación. A película Nación da directora Margarita Ledo Andión foi rodada en Ponte Sampaio e o seu entorno e está centrada na fábrica de louza A Pontesa e nas súas traballadoras. En palabras da súa directora, Nación é un film que procura e descoberta antipatriarcal que trata do moito que tardaron as mulleres en ser cidadáns, non só en ter dereito a votar, senón en acceder ao traballo asalariado e ser independente. O mes da memoria pechará coa inauguración dun panel explicativo sobre Josefina Ruti na rúa que leva o seu nome. Ademais, ese mesmo día presentarase no Culturgal un cómic sobre a súa vida. Os berros da motocicleta é o título deste traballo realizado polo ilustrador Kiko da Silva. Xa avanzábamos en titulares, o Concello da Pobra celebrou hoxe ao mediodía a tradicional ofrenda cívica en homenaxe a Valle Inclán na praza do Cantón da Leña. O acto forma parte do programa das xornadas do homenaxe ao escritor que esta fin de semana chegan ao seu remate. No acto de hoxe participou tamén, ademais das autoridades locais, o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo. O Concello da Pobra non falla a súa cita con Valle Inclán a pesar da Covid. Como ven celebrando ininterrompidamente dende hai 22 anos, sempre ao redor da súa data de nacemento e dentro das xornadas de homenaxe ao escritor, que se levan desenvolvendo na vila dende hai varias semanas. Este mediodía realizou unha ofrenda floral ante a súa escultura, na praza do Cantón da Leña. Un ano un tanto atípico, pero nesta forma típica que non parou de facerse esta homenaxe, que son xa 22 anos. Facer un recordo tamén ao Museo do Cuadrante Vilanova e ao Concello de Vilanova. Somos, como dicía a concelleira, dúas localidades hermandadas polo ronsel valleinclaniano, un ronsel fértil, como dicimos que os grandes genios da literatura son universales alén do país e son universales tamén no país. É dicir, das medidas que se toman no eido cultural son as que nos exixen e incluso máis do que se nos pide para que a cultura siga sendo segura e podamos seguir a día de hoxe celebrando actos culturais. No acto tamén tomou parte o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, quen destacou a importancia deste tipo de actos para recoñecer a figura dun escritor de talla universal. Facéndose recordatorio dese nacemento de Valle Inclán, un dos grandes das nosas letras, da literatura universal, un dos grandes dramaturgos da literatura europea, mundial, polo tanto, e este ano, por estas casualidades, efectivamente coincide no día do nacemento de Ricardo Carballo Calero, a persoa que se dedica ás letras galegas, e hoxe facemos este acto día 30, que é o día en que tamén conmemoramos, dentro do que se pode conmemorar, a saída do prelo da imprenta en Ourense do primeiro número da revista Nós. Esta noite o Cine Elma acollía tamén a presentación da publicación As Letras Galegas en Caricatura 1963-2020 de Heitor Picallo. As xornadas chegarán ao seu remate mañá sábado, ás 8, nos exteriores da Torre de Bermúdez, onde se recreará delicias literarias, cadros escénicos e musicais, escolma de un cabecilla Divinas Palabras e Luces de Bohemia, a cargo da Asociación Cultural Eiradela. E a declaración do estado de alarma obrigou a reorganizar a mostra de teatro de Ribeira para cumprir coas restriccións de aforo e horarios. As funcións dos venres adiantanse unha hora, comezarán así ás 8:30 e a apertura de portas será ás 8. O acceso será de balde, pero é preciso realizar inscripción previa no enderezo electrónico culturaefestexos@ribeira.gal. A capacidade permitida será de 60 asistentes. Dado que as sesións pasan a ser gratuitas, o Concello procederá á devolución
devolución do importe proporcional dos abonos para o ciclo de teatro, aboando 20 euros aos seus titulares. Poden solicitar a devolución a partir deste vindeiro luns e ata finais do mes no Centro Cultural Lustre Rivas ou tamén nese correo electrónico de Cultura e Festexos. E o Pazo Provincial de Pontevedra sufriu onte unha viaxe no tempo. A Deputación converteuse nun café Méndez Núñez do século XXI, e todo para celebrar o centenario da revista Nos, unha emblemática publicación que se xestou na capital da provincia e que veu a luz no ano 1920. Con teatro, arte e conversa, a institución provincial quixo poñer en valor o papel das mulleres daquela xeración. Todo comezou cunha visita teatralizada dos Quilquilláns, un flashback protagonizado por 5 persoas que representaban a Vicente Risco, Ramón Cabanillas, Antón Losada, Alfonso Castelao e Margot Esponer. A presidenta Carmela Silva, presidenta da Deputación, foi a anfitrioa deste evento. A presidenta estivo acompañada tamén da feminista María Reimondes, do ilustrador Kiko da Silva, do catedrático da lingua galega Afonso Vázquez e da xornalista Susana Pedreira. No acto tamén estivo a produtora audiovisual Chelo Loureiro e o historiador Miguel Fernández Cid. O evento contou tamén con dúas artistas de Belas Artes, Nuria Ferreiro e Lara Cores. Elas foron as encargadas de render unha homenaxe á xeración Nos dende a arte contemporánea, pintando obras en directo. Pois de contado, seguimos con máis cultura aquí en Canal Rías Baixas, con Alba Moledo e a Axenda Provincial da Cultura. Moito sentidiño, coídense. Adeus.